Teño moi claro cal debería ser o sistema enerxético, por suposto, bueno, xa podo decir en petit comité, pero teño clarísimo. E, evidentemente, cando hai xente que se opón absolutamente a todo, eso é incompatible, como decíamos antes, con encender a luz ou ter a neveira. O problema é cando a xente o sabe. O problema é cando a xente o sabe e, sin embargo, o que fai é terxiversar e levantar colectivos. Por qué? Porque realmente as normas están feitas, ou é a miña opinión polo menos, as normas están feitas de boa fe, sinceramente. Eu creo que a Directiva Europea relativa ao medio ambiente, todas as que hai, están feitas de boa fe, para que todo o mundo poida participar na tramitación dos proxectos e diga, oye, pois mira, eu penso que ese proxecto vai ter este dano, entonces vou facer unhas alegacións que me contesten, vou pedir unha condición de interesado. Claro, cando esas leis se utilizan para obstaculizar, xa estamos falando de outra cuestión, porque entonces sí que xa hai un proxecto, se presentan pois 50.000 alegacións, xa absolutamente se paraliza un procedimento analizado por 50 ou 60 técnicos cun documento de 3 páxinas e temos tantas garantías, está moi ben neste mundo no que vivimos en Europa, pero que eso é capaz de paralizar un proxecto que vai dar saída, vai dar emprego, vai dar outro tipo de recursos a centos de familias,